Ola, bo día a todas e a todos. Comezamos agora unha serie de vídeos de repaso nos que tocaremos algúns dos conceptos máis importantes que traballamos no primeiro e no segundo trimestre. Neste caso, falaremos dos elementos da comunicación e das funcións da linguaxe. Xa vedes, ben simple. E, ademais, complementarémolo cunha serie de exercicios tamén moi faciliños que nos farán pensar sobre estes asuntos e que incluso poderedes facer rapidamente nos vosos teléfonos móviles. En canto aos elementos da comunicación, sabemos que na comunicación actúan un emisor, un receptor, unha mensaxe, unha canle, un código, un referente, unha situación e un contexto. Quen será o emisor? O emisor é aquel que transmite a información. Normalmente son persoas, pero tamén poden ser máquinas. Pensade, por exemplo, nun semáforo que está deseñado para regular o tráfico. Tamén poden ser un grupo de persoas. Por exemplo, se eu teño un coro que está cantando unha canción, todas esas persoas que conforman ese coro serán o emisor desa canción, é dicir, dunha determinada mensaxe. En canto ao receptor, o receptor é normalmente a persoa que recibe e interpreta a información. Pero lembrade tamén que os receptores poden ser un conxunto de persoas, é dicir, o público que está escoitando ese coro do que falábamos antes, pero pode ser tamén un animal, é dicir, podemos darlle ordes ao noso can, ao noso gato. Os gatos a veces obedecen un pouquiño menos que os cans. E tamén sabemos que o receptor pode ser unha máquina debidamente programada, por exemplo, un ordenador ao que lle envío unha información e este a vehicula e incluso a transforma para facer que chegue nesa mensaxe a outro receptor, transformándose así no medio da cadea en emisor. Despois temos a mensaxe, que é a información que se transmite. A mensaxe ten dúas partes, unha parte material e outra parte de contido. A parte material serían as nosas palabras, as palabras que eu, por exemplo, estou empregando neste vídeo, os sons cos que me escoitades, e a parte de contido será, pois, aquelo que vos tedes que meter na cabeciña, ou mellor dito, que lembrar na vosa cabeciña do que xa traballamos anteriormente nas nosas aulas. Despois ven o código. O código é o conxunto de regras que empregamos para darlle forma a esta mensaxe e para que teña un sentido. É dicir, temos dun lado as palabras, pero empregamos a gramática, os nosos coñecementos de gramática para ordear esas palabras e para así que a nosa mensaxe funcione. Despois, o referente. Que será o referente? Pois aquilo do que falamos. É dicir, se eu vos conto, por exemplo, que teño aquí unha taza que trouxen de recordo da guarda, a primeira vez que estiven con vos nas aulas, esa taza será o noso referente. Eu serei o emisor, vos seredes os receptores e todos manexamos o código da lingua galega. Por iso podemos comprendernos. Despois, temos a canle, que é aquilo que vehicula a mensaxe. No caso da lingua oral, pois son os sons, as ondas sonoras que emitimos. Temos canle escrita, cando traballamos nun papel, e ademais neste caso, que vos me estades vendo destas vosas casas a través de internet, todo iso formará parte tamén da canle. En canto á situación é o momento, as condicións nas que estamos falando, nas que estamos escribindo, nas que exercemos a comunicación. Neste caso, a situación entre nós é moi particular. Por que? Porque a situación de confinamento obriga a que eu grave este vídeo e que vos o vexades na casa. É unha situación totalmente distinta àquela coa que solemos traballar. Por que? Porque non me podedes repreguntar con rapidez, aínda que sí o podedes facer a través do noso chat. E, finalmente, o contexto. O contexto é aquela, digamos, situación lingüística do texto, é dicir, a parte do texto que ven antes, a parte do texto que vai despois do que estamos dicindo e nos permite, en contexto, é dicir, enmarcado aí, entender todas e cada unha das nosas mensaxes dunha determinada maneira. É dicir, lembrade que mensaxe non só era a escrita, a fala era a mensaxe, un posit era unha mensaxe tamén, era un texto, sí? Entón, o contexto é o que envolve o texto
E o texto, como sabedes, pois, por exemplo, se eu apunto unha lista da compra e poño patacas, cebolas, allo e a deixo na porta da neveira, o contexto fará pensar a persoa que vive comigo que cando vai ir facer a compra esas son as cousas que ten que traer. En cambio, se eu teño apuntado patacas, cebolas, allos e ademais teño unhas cantidades e isto está contextualizado dentro dunha receita de cociña que é un dos tipos de textos nos que traballamos nas aulas, o significado desta lista será totalmente distinto. Por qué? Porque será o dos ingredientes que necesitamos para facer un determinado prato. Ata aquí o relacionado cos elementos da comunicación. E agora pasamos ás funcións da linguaxe. Lembrades que algunhas tiñan uns nomes un pouco particulares, pero que no fondo todos eles nos axudaban a saber de que era que estábamos a falar. Sabemos que a función xeral da linguaxe é a comunicación, é dicir, aquilo que eu estou facendo con vos agora, e incluso tedes a posibilidade, como dixemos, de responderme a través dun chat, de facer preguntas. Pero tamén hai unha serie de funcións que están relacionadas con estes elementos da comunicación dos que acabamos de falar e que se caracterizan porque son funcións que atenden especialmente a un destes elementos. Tiñamos a función representativa, a función expresiva, a función apelativa, a función poética, a función fática e a función metalingüística. E era moi simple. A función representativa ou referencial, pois era aquela na que se nos falaba do referente, é dicir, é a fundamental que temos nas narracións. O exemplo que traballamos na clase, co que falamos no seu momento, era Ramón Cabanillas naceu en Cambados. Por qué? Porque o meu referente está sendo Ramón Cabanillas, é a persoa da que estou falando. Incluso Cambados é un lugar que funciona como referente tamén. Non me estou implicando emocionalmente, estou simplemente transmitindo unha información. Despois, a función expresiva era a que se centraba no emisor, en min, coa que eu expreso determinados sentimentos. Por exemplo, se eu digo ai, sabedes que me manquei. Entón, estou expresando un sentimento. Ou se digo, que canso estou. Pois aí estaremos falando de función expresiva, é dicir, transmito o que sinto, falo do eu, falo do emisor. Despois, a función apelativa, que tamén se chamaba conativa. Lembrade o significado do verbo apelar, decir algo a alguén, pedirlle algo a alguén. Entón, a función apelativa é a que se centra no receptor. E se eu digo cala, se eu digo sube para arriba, se eu digo marcha para casa, é dicir, estou dando ordes ao receptor e neste sentido estou empregando a función apelativa da mensaxe, é dicir, estou apelando a unha persoa que faga algo. Lembrade tamén que aquí entraban aquelas frases como de non invente, vai ao continente. Sí? Por qué? Porque na publicidade estamos empregando tamén a función apelativa, é dicir, estamos lle pedindo a un receptor que faga ou que consuma un determinado produto, é dicir, que faga unha determinada cousa ou que consuma un determinado produto. Despois, a función poética. A función poética centrábase na forma da mensaxe e tiña determinados aspectos que non son habituais na gramática que nos levan a que nos vexamos ou ben unha beleza ou ben que lembremos con facilidade un texto. Por que digo o de lembralo con facilidade? Porque a función poética, en exemplos como ese non invente, va ao continente, temos unha rima. E a rima axúdanos a lembrar músicas, a lembrar sons. E entón, por iso, moitas veces empregamos a función poética da linguaxe tamén dentro da publicidade. Con isto, quero lembrarvos que as funcións non se dan habitualmente separadas, sino que temos no noso discurso partes máis representativas, partes máis expresivas, partes máis poéticas, ¿sí? Entón, a función poética caracterízase por dar importancia á forma e, por exemplo, a rima é algo moi habitual dentro dela cando falamos de poesía, aínda que xa sabedes a concepción que temos nós da arte e da literatura e que, evidentemente, con ela non sempre ten que haber rima na poesía. A función fática. A función fática ou de contacto e aquela que se centra na canle. É dicir, se eu estou falando con alguén e lle pregunto
Escoitáchesme? Ese escoitáchesme busca saber se a canle está funcionando. Ou cando eu comezo nunha chamada de teléfono e respondo e digo, diga, ou estou, esa palabra inicial ten que ver coa función fáctica, porque o que estou anunciando non é só que estou aquí, senón quero saber que hai alguén ao outro lado do teléfono e confirmar que me escoita. Da función fática, como vos dixen, tamén fan parte pois, o respeto polas regras gramaticais, a tipografía que se emprega nun determinado texto, se é negrita, se é subliñados. Por que? Porque se eu teño un subliñado nun texto ou unha negrita, estou buscando concentrar a atención do falante ou do lector, desculpade, nese cachiño do texto e, ademais, se eu teño un texto con unha tipografía e un tamaño de letra agradables para o lector, facilitarei que a canle funcione. E, finalmente, a última, a función metalingüística. É cando a lingua fala do propio código metalingüística. É dicir, é a que se dá habitualmente nas nosas clases de lingua, o que estamos empregando agora, pero tamén nos dicionarios, nas gramáticas. Unha das características máis importantes da lingua humana como código é que pode referirse a sí mesmo, é dicir, que pode analizarse a sí mesmo. Entón, metalingüística, cando falamos do código, lembrade aquela función de linguaxe que aparece fundamentalmente nas gramáticas e nos dicionarios. E ata aquí chega este vídeo.